Victoria, moreno mar, valente e forte, muller moi grande, compromiso coa lingua e xustiza social, unha vida de conto, unha vida especial. Letras galegas 2018 de María Victoria, aprendemos moito, ante os problemas debemos medrar, como fixo sempre ela para na vida triunfar. En Extremadura nace esta escritora, corre que te corre, chega a Barcelona. Gustanlle as linguas en catalán e francés, estuda ben contente do dereito do revés. Lendo Principiño, e Maio, Quixote, pasa moitas horas, gozando a tope. Logo en Madrid estuda filosofía, encha a súa mochila día tras día. Con José Luis de hacer casa en Madrid, e logo para Galicia, marchan vivir. Case toda a vida vive en Pontevedra, o interese por Galiza medra e medra. Faise profesora de literatura, pero ensinar gallego é o que máis lle gusta. Coñece a Xesús Alonso Montero, con el colle forza e compromiso galego. María Victoria, moreno mar, valente, forte, muller moi gran, compromiso coa lingua e xustiza social, unha vida de conto, unha vida especial. Letras galegas 2018 de María Victoria, aprendemos moito, ante os problemas debemos medrar, como fixo sempre ela para na vida triunfar. Comeza a escribir con gran puxanza e abre en Pontevedra a librería Xuntanza. Libros prohibidos pola censura, ela difundía en prol da nosa cultura. Gaña moitos premios e recoñecementos como a radiante Ana Norise ou o Cataventos. Sempre escribindo e sementando con amor o interese por Galiza con valentía e paixón. Morra seu marido e ella enferma, que mal continúa escribindo e fainos sen parar. Segue dando clases aos seus cachorriños, traballando con eles está no paraíso. Sempre pensou que todas as persoas estamos feitas para facer cousas boas. Así o fixo e así o transmitiu, tal compromiso con Galiza poucas veces se vive. María Victoria, moreno mar, valente e forte, muller moi grande, compromiso coa lingua e xustiza social, unha vida de conto, unha vida especial. Letras galegas 2018 de María Victoria, aprendemos moito,